Temos unha visita estelar na xornada de hoxe, que é a visita do conselleiro de Emprego, Comercio e Migración da Xunta de Galicia, José González. Moi bo día. Que tal? Moi bo día. Tamén Ribeirán está na túa casa e a verdade que se te ve moi feliz, orgulloso da túa terra. Bueno, estamos nun día moi importante, nuns días moi importantes para Ribadavia, a Feira do Viño, estamos disfrutando dos extraordinarios viños que temos aquí. Eu creo, ademais, xa se verán nos números, non? Pero que probablemente sexa unha das mellores edicións desta feira. Eu levo moitas feiras do viño aquí en Ribadavia, o que se viu onte, estou seguro que concordades, e hoxe mesmo que estamos vendo ahora como está chegando a xente, pois anima moito, Anima moito, sobre todo, dentro da túa experiencia como a súa visita como conselleiro varias veces, vemos nova ubicación, nova distribución, unha nova carpa, e parece que está axudando bastante. Sí, está axudando o tempo, pero tamén o feito de como se organizou este ano, inda que chovera, eu creo que melloraría moito pois a situación de outros anos, non? Non é máis que un reflexo do que supón o viño do Ribeiro, non? En estes momentos, bueno, pois creo que é un viño moi recoñecido e a feira así o está amosando, non? Outra cuestión, non? Os que nos gusta probar viños, este 2025, no que se está vendo no conxunto das bodegas tamén, vai ser un ano extraordinario de viño do Ribeiro, Xa tivo vostede a fortuna de visitar Ribadavia, o casco histórico, esa iniciativa de Vilas Vivas, ese proxecto tamén futuro con moitos anos por diante que vai ter o seu destino Ribeiro Carballiño. Que nos pode opinar? Bueno, aí o que estamos facendo dende a Consellería e o propio Concello, pois é, como diría, non? Retomar o que sempre subemos todos os que somos do Ribeiro, que é Ribadavia, que é un centro comercial absolutamente extraordinario, non? E aí en Vilas Vivas, pois o que estamos intentando é recuperar eses locais comerciais e devolverlle a Ribadavia esa forza comercial que sempre tivo, non? Eu creo que ademais agora hai novidades importantes, quero dicir, non só no proxecto de Vilas Vivas, sino na propia configuración de Ribadavia, porque temos a estación do AVE, temos, por suposto, a autovía, temos moitas posibilidades de que xente de fora veña a esta comarca extraordinaria e tamén poida disfrutar do comercio en Ribadavia, non? Ribadavia ten moito futuro, o Ribeiro ten máis futuro que nunca, e dentro dese futuro, este ano a iniciativa do Concello de Ribadavia, unha noticia moi importante foi a chapilla que levamos casi todo o mundo que comunica en lenguaxe de signos. Como vede vostede como conselleiro? Evidentemente pensamos que sí, pero que lle parece esta iniciativa de conseguir que pouco a pouco as feiras en xeral vayan sendo un pouco máis inclusivas? É un tema fundamental, eu creo que non cabe ningunha dúbida en canto a accesibilidade, en canto a consideración de inclusividade, non? Son cuestións que ás veces pois as deixamos un poquinho de lado, e creo que é importantísima pois iniciativas deste tipo. Non, a mí me causa moita satisfacción estar hoxe aquí sentado facendo unha entrevista e ao mesmo tempo que haxa linguaxe de signos para a xente que pois que ten esas dificultades, non? En todo caso, todo eso non é máis que unha mostra máis do nivel que ten Ribadavia en moitas cousas tamén neste ámbito. Pois José González, non lle roubamos máis tempo, que seguramente quere disfrutar da Feira do Viño, e moitas grazas por atendernos. Moitísimas gracias.